Boas tardes, casi noites a todas e a todos por vir. Tocame a min, Emilio Fernández Zunzunegui, pois presentar este acto en nome do Ateneo Atlántico. Hoxe imos presentar el Despilfarro das Naciones de Albino Prada e contamos con outro crack, que é Xosé Carlos Arias, dous expertos de economía. Uso do crack porque ven hoxe no Faro de Vigo de Fernando Franco, que así os considera, porque tamén ben os coñece. Xosé Carlos Arias xa ven ser un habitual deste Ateneo, porque hai ben pouco contamos tuvimos a sorte de contar con él para noutra modalidade que empezamos a desenvolver en pensar a cidade nun acto na Casa Galega da Cultura sobre o Vigo industrial, e con San Carmona enriqueceunos sobre a visión de o Vigo industrial con unha trayectoria histórica e actual destes aspectos. Xosé Carlos Arias hai ben pouco tamén aquí nesta cidade, no Paraninfo da antiga rectorado da Universidade, presentou xunto con Antón Costa, outro magnífico economista, outro extraordinario e reconocido economista galego, que asentado en Barcelona, en Cataluña al menos, ben coñecido por colaborador semanal prácticamente en El País, en libres colaboracións e publicacións, e nesa La nueva piel del capitalismo, que foi o libro que presentou Xosé Carlos Arias con Antón Costas como coautores, analiza neste libro, que teño aquí, por certo, lo digo porque é interesante, é complementario, porque vos seguimos a falar perfectamente. Analizan os rasgos que caracterizan actualmente as transformacións dunha economía de mercado. Estos tres rasgos que analizan fundamentalmente, que conectan co de hoxe, é a dimensión ultrafinanciera cos mercados de capital situados fora de calquera escala razonable. Un segundo rasgo que é a crecente desigualdade, e un terceiro a internacionalización dos procesos, entronques cos posibles proteccionismos que se están desenvolvendo. Xosé Carlos Arias, ainda que vive e traballa en Vigo, é catedrático de Política Económica na Universidade de Vigo, naceu en Lugo, en Intramuros, como le gusta decir él, e, ademais de La nueva piel del capitalismo, vou destacar dúas obras, que é o Nuevo institucionalismo, gobernanza económica e políticas públicas, que traballou tamén con Antón Costas, publicado polo Centro de Investigaciones Científicas, e La torre de la arrogancia, en colaboración, un traballo conxunto con Antón Costas. É columnista habitual, como tamén Albino Prada, na Voz de Galicia, destaca a súa función divulgadora nos medios de comunicación de prensa e televisión. E tamén gustame de subliñar porque permanentemente colabora en publicacións e libros impresos por editoriais internacionais como Springer ou Routledge. Albino Prada naceu no Bolo, pero traballa tamén aquí en Vigo, como outros moitos bons economistas de aquí. É imposible non nomear a Manolo Varela, que tamén é o mesmo departamento, pero sí na mesma facultade de Economía, e é doutor en Ciencias Económicas pola Universidade de Santiago, Albino. É merecente numerosos premios, ten un notorio prestixio na comunidade científica internacional, do mesmo xeito que Xosé Carlos. Está considerado un dos maiores expertos na economía galega e ten traballado na análisis crítica do crecemento e desenvolvemento regional, así como nos aspectos ambientais e sociais do mesmo. Tamén é destacar a súa vocación divulgadora, e por esta divulgación amosa un compromiso social máis alá puramente intelectual.
vai en prol dunha concienciación social respecto das nosas propias responsabilidades como individuos e como colectividade, xa que, como tales, intervimos duramente sobre o medio ambiente ao traverso do consumo e dun xeito de vida absolutamente insostible. Este compromiso amósase nas súas múltiples colaboracións tamén nos medios de comunicación, tamén columnista habitual na Voz de Galicia, e tamén destaca a súa generosa disponibilidade para colaborar en diversas organizacións sociais. Actualmente, profesor de Economía Aplicada na Universidade de Vigo, e foi membro no Consello Galego de Estadística, no Consello Económico Social de Galicia, no Consello da Cultura Galega e creo que outro consello máis que agora se me esquece. Albino, a verdad que cantoume cando Lucio díxome que presentara o libro de Albino, resultou-me difícil non negarme, porque aparte sucede unha anécdota para mí nosa. Eu teño este libro do ano 79, porque Albino con este libro ganou o premio da crítica de ensayo de Galicia no ano 79. Non rematara nin a carreira. Ten un valor para mí impresionante porque para mí é o segundo libro sobre economía de Galicia que leí. O primeiro foi o retraso económico de Galicia de Antón Beiras. E ele, con 23 anos, atreveuse a contestar, a matizar, a discutir en aquel momento. E para mí con un acerto, por certo, irreprobable a redundancia. El non sabía cotiña e trame un dedicado. Esas son dúas cousas. É curioso. Subasto, pero é caro, Bueno, por certo, sí, este libro foi prorrogado magníficamente tamén por Felipe Martínez Marzoa, vigués, un dos mellores pensadores non me tiro a moto do mundo. Ainda vive, traballa en Barcelona. E temos a sorte de cando en vez telo por aquí e esperamos desde o Ateneo a ver se o traemos alguna vez. E remato. Albino Prada venos a presentarnos a presentación o despilfarro das relaciones con prólogo tamén de Antón Costas. Para min son tres personas que se complementan magníficamente e que o tempo os vai xuntando. Albino Prada por riba arriba desta mesa as numerosas contribucións intelectuais que están a contrapoñer o malbaratamento, palabra que tuve que atopar porque despilfarro non aparece no dicionario da Real Academia Galega, o malbaratamento dos recursos contra a escaseza dos mesmos como un feito, por certo, invito a leerlo, a verdad que é extraordinario. As numerosas contribucións de múltiples personalidades de ámbitos diferentes onde predomina a economía, por suposto, va máis alá de 250 referencias que fai neste libro. E é capaz de artellalas dun xeito magnífico para concluir en algo que ahora seguramente el disertará extraordinariamente. Estas contribucións intelectuais están a contrapoñer o malbaratamento dos recursos contra a escaseza dos mesmos como un feito que vai intervir, mellor dito, que xa está a intervir de xeito inexorable no devir das sociedades tal e como esas concebimos. A proposta de Albino Prada vai na dirección de frear unha tendencia irresponsable que se convirte, di el, na maior ameaza para a nosa especie. Mais Albino non se agacha a hora de propor saídas a tal gran situación e no último capítulo arríscase a facer algunhas propostas que devolvenos certa esperanza. E sin máis, Xosé Carlos, gracias. Bueno, nada, moitas gracias. Moitas gracias, Magis, gracias ao Ateneo, que xa, que, vamos, invítame moito, invítame, xa a segunda vez que participo nun acto do Ateneo, e, pues, estou encantado. Estou encantado, ademais, de presentar aquí o libro, un bo libro, dun bo amigo, ademais, un amigo destes que se pode decir que son de toda a vida, ademais un colega de moitos anos, no? Que viña pensando que a min
establecer un diálogo con Albino se me fai moi fácil, moi doado, pero tamén difícil, pois porque compartimos moitos puntos de vista e a veces discrepamos sobre moitas cousas, pero en fin, en todo caso se nos fai sempre interesante. Pero o que se me fai difícil é ter unha conversa, digamos, para decir algo novo con él, porque realmente levamos de conversas e de discusións durante moitos anos. Hai aquí varias personas que comparten, creo que esta mesmo, non? Durante moitos anos, Albino foi a primeira persona coa que me atopei eu ás 9:15 da mañá chegar ao meu centro de traballo, tomar un café e ter unha discusión con Albino sobre cousas diversas, de maneira que entrar, decir cousas novas con él, pois a mí se me fai un pouco difícil. Bueno, vostedes non estaban ali, de maneira que vou a tratar de resumir moito. A miña intervención vai ser breve, porque supoño que o que queren é escoitar o autor. Por certo, moitas gracias tamén, porque, claro, aquí vimos, a ver se vendemos uns exemplares do librico de Albino, pero como así, de paso mencionas o meu, pois o mellor hasta vendo 2 ou 3 exemplares do meu, e en fin. Un par de reflexións que se me ocurren e que lles transmito, non? Sin, como digo, de unha maneira breve, sin aburrirles demasiado, espero, non? A primeira é que este é un libro dun economista moi contracorrente, moi contracorrente, economista bastante heterodoxo, bueno, que neso sigan como columnista de referencia na Voz de Galicia, supoño que xa o sabe, non? Economista moi crítico, casi toca narices algunhas veces, non? Fíxense que tan a contracorrente este libro do que é a corrente principal da nosa disciplina, da economía, que a economía se lle dice aos estudiantes de primeiro, cando chegan á facultade, o primeiro, segundo ou terceiro día, se lle dice, se dá a definición canónica, que procede dun economista moi importante dos anos 30, non sei se foi no ano 32, cando Lionel Robbins dixo aquelo de que a economía é a ciencia que estudia a acción humana en relación cos fines e os medios escasos, que son susceptíveis de usos alternativos. É dicir, a cuestión de escasez está no centro do razonamento económico ordinario. Sin embargo, aquí do que se nos fala é de todo o contrario. Se nos plantexa como problema a sobreabundancia, eso sí, mal organizada e mal distribuída, o problema do despilfarro, o problema do derroche. Nese sentido, é verdad que é unha liña de argumentación moi a contracorrente, suliñaría isto como primeira nota, o cal non quere decir que seña unha ocurrencia de Albino, non se lle ocurriu a Albino, nin, digamos, falar desto é absolutamente original, unha cousa que non se lle ocurrira a ninguén. Efectivamente, eu valoro moito, efectivamente, que a argumentación de Albino se sostenta moito sobre, o dice moi ben na contraportada, que dice que sobre hombros de gigantes, dice, e quen o escribiu, pois creo que o definiu moi ben, porque se apoia moi ben sobre unha secuencia moi diversa de autores que, ademais, eu debo decirles que en Albino sempre valorei moito, que Albino é un autor culto, evidentemente, é culto, pero ademais participa bastante desas dúas culturas tan extindidas, creo que era Snow, que non decía, Snow falaba daquela división entre as dúas grandes culturas, a cultura humanística e a cultura científica, dous mundos os científicos non saben nada de, polo general, de cuestións de literatura, de arte e tal, e o contrario, digamos, o que sabe de arte non sabe. Bueno, Albino ten esta virtude de simultanear, pon a cabeza a veces en este ámbito, a veces en aquel outro, e isto se nota bastante no libro, no que aparecen, efectivamente, ademais, pois, algúns destes autores, algúns,
teñen que ver co pensamento económico, co coñecemento económico, porque este tipo de cousas en algún momento se lle ocurriron a Robert Malthus, a John Maynard Keynes, ou máis recentemente a un autor hoxe moi esquecido, pero que foi moi coñecido no seu momento, que foi John Kenneth Galbraith. Algúns de vostedes, os máis maiores, supoño que oíron falar bastante de Galbraith no seu momento, que escribiu un libro de Society, a sociedade opulenta, no que aparecen algunhas das preocupacións que agora, con tratamento novo e basado en datos moito máis actuais, pois claramente retoma Albino neste libro. Eu creo que é central todo isto, digamos que cando se fala de derroche, pois se fala tamén de mala organización do derroche. Eu creo que o fundamental deste libro está, me parece que subirei aquí, eu creo que está neste texto, a ver se consigo ayudar. Vivimos, en castelán, en un mundo económico atrapado en un disparatado despilfarro catastrófico, que é o concepto, creo que central deste libro, despilfarro catastrófico, aunque siga convencido de que gestiona la escasez, ¿no? O sea, un libro, un mundo no que simultaneamente se dá isto que, para resumilo moitísimo, creo que me entenderán con isto. Vivimos nun mundo no que ao mesmo tempo que hai un problema que afecta a millóns de persoas de sobrepeso, co impacto en termos de saúde que isto pode ter, ao mesmo tempo pois hai moitos millóns, probablemente miles de millóns de persoas que teñen un problema de nutrición. Esta mala distribución, esta mala organización está no centro deste libro, polo que ten que ver con problemas tan importantes, pois se dedican capítulos como os problemas da evolución da población, con o problema da huella ecolóxica, que eu creo que é o máis interesante, que francamente a mí é o que máis me interesou de todo o que aquí hai, e unha cuestión, un argumento que continuamente nos interpela, e que nos interpela, por exemplo, sobre cuestións que eu creo que un mérito dun libro como este, se non nos interpela, se non nos fai preguntas, se non nos fai pensar, pois o seu valor será limitado. Pois este libro sí, esta asignatura a proba, eu creo que con nota, porque nos interpela acerca de cuestións que son moi importantes. Por exemplo, estamos medindo ben as nosas variables económicas, recollen ben cuestións tan importantes como estamos medindo ben o PIB, estamos medindo ben, estamos contabilizando, estamos recollendo, registrando correctamente o benestar nas variables adecuadas. Outra cuestión de moita importancia fundamental, eu creo que é o que vai o punto central pola vía das conclusións, que debo decir que sinceramente xa lo dixen a él, aí son máis crítico, eu creo que hai varios capítulos excelentes e cando lean, porque todos o van a ler, digo, o capítulo este que tanto te chamou a atención a ti, a min, francamente, me parece que casi o poden saltar, porque claramente, para min, desmerece un pouco no conxunto. Nos interpela sobre os límites do crecemento, que eu creo que, basicamente, é o que ao final nos está plantexando este libro desde a primeira á última páxina. Si non temos que ir a un estado estacionario, a un crecemento, olvidarnos de crecer e adicarnos a distribuir. É o teu plantexamento. A miña dúbida é se efectivamente sen crecemento pode haber progreso social. Non digo que non poda ser, pero o deixaría para o debate. Eu creo que este é o centro do centro desta liña de argumentación novedosa e que, repito, nos interpela. Ali un bo libro e interpélanos, non hai máis. Bueno,
gracias a todos e a todas por acompañarnos en Vigo para esta presentación. Gracias, Magis, gracias, Xosé Carlos. Ben, efectivamente, eu agora diría que si no ano 79 maquetamos, porque maquetamos aquí en Vigo, ese libro, que eu, agora que hai unha serie para min de moitísimo interés televisiva que se chama Black Mirror, eu creo que a outra economía galega foi o Black Mirror da economía galega daquel momento, é dicir, o espello que mostraba un lado oscuro, o lado que non era o habitual, non era o estándar, non? E creo que hoxe presentar nesta mesma cidade pois este el despilfarro de las naciones, pois tamén é como unha especie de Black Mirror, pero neste caso do conxunto da economía global e da economía mundial. É dicir, eu relato aquí o lado non habitual, Sacho acaba de decirlo, verdad? O lado non habitual do que é o discurso, a argumentación ou o relato económico máis souso. Bueno, fago 40 anos máis tarde que aquel libro, e fago, e tampouco deixa de ser unha coincidencia de moito interés, daquela acompañado por un prologuista de Campanillas, que era Marzoa, e desta vez vigués, e desta vez acompañado por un prologuista tamén vigués, non de menos Campanillas, non outra área de conocimento como é Antón, non? Bueno, pois son casualidades da vida, non? Vale, eu creo que hai 3 razóns para comprar e para ler sobre todo este libro, non? Este non é un ensaio coyuntural nin local. Non, eu dedícome con frecuencia a falar de cousas do día a día, cousas do que vai pasando, cousas do ámbito máis cercano. Non. Sin embargo, é un libro que tamén non é nin só nin fundamentalmente para economistas. Salvo o capítulo 3, que pode pasalo que non sexa da profesión, o capítulo 1, o 2 e o último son capítulos pensados para lectores non economistas. E ten outra ventaxa, e é que é un libro que ten como data de caducidade nos datos, nos cuadros estadísticos que eu vou poñendo por aí, o ano 2050, é dicir, é un libro que non vai a perecer a corto plazo a súa línea argumental. Os problemas dos que fala, o escenario que dibuxa, está dibuxado hasta o ano 2050. E, polo tanto, bueno, pues eso tampouco é un libro perecedero a corto plazo. Por outro lado, é un libro que non é, vamos, preguntaba hai un momento Luis Espada, si isto era desde que eu me deixei un pouco a docencia, desde este último ano e medio, non. Este libro é producto de un run intelectual que leva conmigo 30 anos. Eu cito aí nas referencias, en fin, para que quede eso anclado, as dúas únicas referencias autocitas que me fago, unha é do ano 84 e outra é do ano 2017. En ese período eu vou almacenando, vou guardando, vou acumulando sobre unha línea argumental os materiais que acaban se ordenando aquí dunha maneira seguramente millorable, non? É un argumento sencillo, simple aparentemente, pero que foi ganando peso ao longo do tempo. E como acaba de lembrar Xosé Carlos, parafraseando humildemente a Newton, é a obra de un enano, dunha persona de pouca valía, verdad, que camiña a hombros de numerosos xigantes. E se ten algún valor é ser capaz de pasar o relevo do millor da cultura occidental e do millor de moitos ámbitos da cultura literaria, ensayística, económica occidental, pasarlle o relevo a xentes que aínda non conocen ou perderon ou están autores que están olvidados e que siguen iluminando con unha potencia inusitada os problemas nos que estamos vivindo hoxe, non? E entón hoxe o que pretendo ao millor pois é facer
un epílogo oral que non está no libro, pero que pode axudar a que a lectura sexa todavía máis fructífera. E un dos xigantes que eu utilizo, pois trouxeno hoxe dendo baixo o Miño, e deixo como un agasallo para os que aquí comprendes un exemplar do Despilfarro das Nacións, porque o relato nese libro, que aos que compren o libro Despilfarro das Nacións lle regalarán arriba na caixa, é a vida e a obra de Rosendo Salvado, un tudense do Baixo Miño, que moi mal conocido e que demostrou dúas cousas: que as relacións norte-sur poden cambiar se se xestionan as multinacionais, e el traballou para unha, o Vaticano, e estalles falando un que non é creente, si se xestionan as multinacionais de outra maneira, pero tamén, quizás máis valioso todavía, que nos conviría tomar boa nota do non despilfarro practicado por outras culturas. E isto é un argumento de moito máis recorrido que o que parece. Ben, esta como premisa. Se eu tuvera que decir de que me ocupo eu aquí, pois eu pretendo dar resposta a cousas que leemos todos os días na prensa. Por exemplo, que hai inundacións e secas derivadas do cambio climático, que hai organismos de investigación de primeiro orden a nivel mundial, o MIT, que dice que é probable que teñamos que enfrentarnos a escenarios do 80% de desemprego a escala mundial, producto da digitalización e a robotización masiva. Titulares que dicen que o número de millonarios está alcanzando o nivel máis alto da historia. Ou titulares que din que máis de 1 millón de persoas piden asilo na Unión Europea e que máis de 2.500 morren no Mediterráneo este ano para intentar chegar a esta parte do mundo. Entón, para encaixar todas estas pezas, este ensaio parte dunha idea central que ven de recordar e que eu reitero Xosé Carlos. Non nos enfrentamos a escala mundial a problemas de xestión da escasez. O noso problema é o despilfarro de riquezas e de seres humanos. Polo tanto, non é isto que escribiu Robbins no ano 35, non é la economía es la ciencia que estudia la conducta humana como una relación entre fines y medios limitados escasos que tienen diversa aplicación. Isto que sigue sendo a definición estándar de economía, porque na última edición do manual máis vendido de economía de Mankiw, Gregory Mankiw, se dice estudio del modo en que la sociedad gestiona sus recursos escasos. E eu digo que estas definicións, por máis que sean as que siguen reiterándose, non dan conta da realidade actual dos problemas da economía a nivel mundial. Porque, polo contrario, trátase desto. Trátase, na miña opinión, por un lado, poño un número 1 así grande para ordenar o discurso, despilfarro de riquezas. Por que? Cuando a sobreproducción real ou potencial e a publicidade o que está creando é, sobre todo, prosumidores, consumidores e productores. E cando non poñemos as máquinas a funcionar ao 100%, porque non podemos poñelas, pero a capacidade productiva está aí infrautilizada. E esta produción e esta sobreproducción é de tal envergadura que está provocando, entre outros efectos, un cambio climático catastrófico. E temos, polo tanto, huracáns, secas ou inundacións que xa nadie, dada a sobredosis de información que tamén temos, que xa nadie relaciona co fracaso do día sin coche, porque o fracaso do día sin coche é algo que non ten aparentemente nada que ver co cambio climático. Exemplos que se detallan no ensaio de que isto é así, hai un recuadro na página 28, os gastos militares, a destrucción de excedentes alimentarios, a obesidade social, a hiperconcentración de capital, o desemprego estructural, a criminalidade, os colapsos de tráfico, o deterioro ambiental, os residuos sin freno, o agotamento dos recursos, a publicidade en alimentación exótica, os excios, luxos, xoias, perfumes, modas, cando unhas zapatillas ou un teléfono de marca chegan a valer cifras escandalosas,
servicios digitais, a tarifa plana para consumir todo o que faga falta e máis, cidades exclusivas para ricos, excesos, bulimia e obesidade na alimentación, de cachivaches sin fin, con obsolescencia de marcas, de información, chamada publicidade, e ademais todos eses excesos con emprego menguante e devaluación laboral, con sobreprecios en mercados cautivos e con anorexia fiscal de servicios públicos, para completar. E isto implica que crece o PIB, sí, pero decrece o benestar social e ambiental. Por certo, un asunto ao que Antón, no último libro, Final del desconcierto, se enfrenta para España. É dicir, que está pasando aquí, que crecemos, pero non millora o benestar social. Isto para 1.000 millóns en 40 países máis ricos. E ora abro o número 2. A iso hai que añadir o despilfarro de seres humanos que se concreta en éxodos migratorios masivos para escapar da superpoboación ou da mortalidade e en sectores crecentes de excluídos no norte, a donde chegan os que escapan desa outra parte do mundo. E iso é para 6.000 millóns, case, e 140 países menos ricos. E eu aí, entonces, detallo tamén nun cuadro que hai os despilfarros catastróficos desta outra parte do mundo. E aí, é fácil, non? Tugurios, insalubridade pública, sin auga potable, exterminios, oleadas migratorias, fame, mortalidade infantil, escasa educación femenina, alta natalidade, de maneira que un exceso dos que nacen e exceso dos que morren. O sea, millóns de seres humanos carne de cañón. A esperanza de vida media en eses países é 20 anos menor a dos países de ingresos altos. Aquí 78 anos, elí 60 anos. De maneira que por ambas vías, pola que puxen o número 1 e pola que te puxen agora o número 2, pois nos damos de cabeza con esa foto que a min se me quedou grabada, esa foto de un campo de golf en Ceuta, donde hai uns señores que están subindo por unha alambrada e hai outros que están xogando golf do lado da cada alambrada. Entón, apostamos polo exceso, pola cantidad frente á calidad, e alimentamos un colapso. A desmesura dos crecentes recursos necesarios e das biocapacidades frente ás biocapacidades do planeta. E vou ao concepto de huella ecolóxica e de desequilibrio que adiantaba Sacho. Hoxe xa estamos por riba do 30% das capacidades do planeta. Según cálculos prudentes, conservadores, nada exagerados. Pero o 90% dese exceso é imputable aos países máis ricos entre os que nos encontramos. O 90%. E ese desequilibrio de non variar as dúas tendencias que nombrei antes, a sobreproducción, o sobreconsumo e a superpoboación, nos situará no ano 2050 nun 50% de exceso. E a finales deste século, de non variar nada desto, necesitaríamos 2 planetas, pero é que temos un. Isto é unha maneira rara de decir que vamos directos a un colapso. Por eso, no libro deféndese que é necesario un grande viraxe na produción e na poboación. Cambiar, nos 2 casos, cantidad por calidad. Entón, número 1 de novo. Pois no norte
temos que reducir os nosos consumismos catastróficos. E poño exemplos concretos, políticas concretas, na páxina 83 do libro, 20 exemplos que podemos enfrentar. E, mentras reducimos esos consumismos catastróficos, podemos ampliar outros servicios fora do mercado ou lúdicos que poden ser ilimitados, onde non temos por que restringirnos en absoluto. Logo, por aí exemplos. Entón, teríamos unha menor produción, un menor PIB, pero con redistribución da riqueza, das súas formas de consumo e do traballo necesario para producir. É posible. A mí gusta de poñer un exemplo con datos oficiales. Vale, Nacións Unidas díceme que Estados Unidos é o 9º país máis rico do mundo, en PIB per cápita, en PIB, en crecemento, o 9º. E díceme que España somos o país 27º en nivel de riqueza, en PIB, en crecemento. Sin embargo, con un indicador que Nacións Unidas estima, donde recolle fundamentalmente o uso que se fai da riqueza en términos educativos e sanitarios, en esperanza de vida e en calidad educativa, que se supón que son dúas das cousas moi valiosas para unha vida digna, entón resulta que a boa noticia é que España está moi parella de Estados Unidos en esa consideración do que sería o desenvolvemento humano, que así lle chama Nacións Unidas. De maneira que non é necesario, e logo volverei a isto, non é necesario igualar aos Estados Unidos, ao PIB per cápita dos Estados Unidos, para chegar a ter unha calidad, un benestar social, como, por término medio, como que les teñen. Xa estamos aí. Pode decir un caramba, estos de Nacións Unidas, ao mellor sabe Dios quen habrá aí metido. Bueno, hai algún premio Nobel, pero de economía. Pero o Foro Económico Mundial estima un indicador que se chama Índice de Desenvolvemento Inclusivo. Bueno, a mí gustaría además que le chamaran de crecemento inclusivo, porque se hai desenvolvemento, ou é inclusivo ou non é desenvolvemento, pero bueno, Índice de Desenvolvemento Inclusivo. E salelles o mismo. E aquí xa amplían a batería de indicadores a 4 ou 5 sobre cuestións educativas, 4 ou 5 indicadores sanitarios, 4 ou 5 sobre o mercado de traballo, 4 ou 5 sobre benestar social en outras direccións, xa un montón de indicadores, verdad? E o resultado é Estados Unidos, posición 23, España 26. Estamos moi parecidos. Non fai falta chegar a estar co PIB por habitante medio dos Estados Unidos, que é moi superior ao noso. Oiga, hai que recordar aquí que cando se fan estos cálculos, España ten un PIB per cápita medio do 60% de Estados Unidos. Xa sei que alguén me dirá, que quere unha desigualdade tremenda, bueno, eso está aquí metido logo nos indicadores de desenvolvemento social. Pero nós temos realizado estimacións con un indicador de desenvolvemento social máis completo que o do Foro Económico Mundial, e sin algunhas das trampas que utiliza o Foro Económico Mundial. Trampas é, por exemplo, utilizar a media aritmética en vez de utilizar unha media xeométrica. Trampas é meter o PIB per cápita dentro do indicador, porque eso fai... En fin, si se corrixen as estimacións desta naturaleza, e hai razóns para facelo, España está na posición 30 a nivel mundial, Estados Unidos cae a posición 90. Non ten un benestar social semellante ao español en absoluto. E parome bastante nesto para que se entenda que non é necesario medrar e chegar a igualar esa tasa para ter o que temos en España, que manter o benestar social e o desenvolvemento social que tuemos hasta hai 10 ou 12 anos, e que non se desmonte todo. E podría facer a comparación, por exemplo, con Corea do Sur. Corea do Sur todavía mellor. Corea do Sur ten un PIB per cápita moi semellante ao español, pero está
posicionada moito mellor que España en términos de desenvolvemento, por lo tanto moito mellor que os Estados Unidos. Entón, en vez de medrar moito con escaso desenvolvemento social, trátase de conseguir un maior benestar social, empleos dignos para todos, servicios públicos e un amplio procomún, é dicir, tamén espacio para a donación, para a axuda mutua, para a redistribución, non só a escala local, como están obligadas a facer as familias españolas nestes momentos, sino tamén a escala global. E de maneira que podemos ter un maior benestar social con un menor crecemento sin consumismos ou despilfarros catastróficos. Abandonar o camiño do pastel máis grande, que logo así xa nos tocará a todos un cachiño máis, verdad? Que isto é o que se vende. E isto é o que vende a Academia. Un eminente economista, Robert Lucas, vaya así eminente, dice que, recientemente, que existe un potencial aparentemente sin límites de aumentar a producción. Por lo tanto, adelante con os faroles. E añade, no seu pronóstico para 2050, veremos un mundo que se parece cada vez máis a Estados Unidos. O sea, nos vamos a parecer cada vez máis todos a Estados Unidos, según él, esta é unha boa noticia, e ademais vámoslo poder facer porque non hai límites para o crecemento económico. E eu traduzco, si todos nos parecésemos aos Estados Unidos, non necesitaríamos 2 planetas, necesitaríamos 8. Pero é que ademais acabamos de ver, por eso me parei tanto, que parecéndonos aos Estados Unidos non milloramos o benestar social. Non hai ninguna garantía de que eso sea así. E estamos comprobando, por exemplo, ahora, que para millorar o benestar social, por exemplo, da poboación infantil, isto cúmplese todavía máis a escala mundial. Hai países que teñen un enorme benestar social a escala infantil e que teñen o millor a 10ª parte de crecemento de PIB, de nivel de PIB per cápita por habitante. Non hai un acoplamento entre esas variables. Ora, que pasa? Claro, isto demanda menos do noso medio natural, este plantexamento que eu traigo aquí, pero demanda moito, moito, dos nosos recursos morais. Si, os recursos naturais vamos necesitar cada vez menos se facemos isto, pero temos que armarnos de recursos morais. E ainda non cheguei ao 2. Isto é para a parte aquela do mundo que vivimos no derroche catastrófico. No sur, naqueles outros 140 países, temos que frenar o crecemento da poboación e ganar en esperanza de vida, aqueles 20 anos menos. Menos xente con máis calidad de vida. E o reto é xigantesco, porque trátase de non duplicar as previsións todas a escala mundial, e que entre o 2000 e o 2050, se nadie o repara, pasarán estes países de 4.700 millóns a 8.200 millóns. Prácticamente duplicar. E se facemos isto e adoptamos a terapia de Robert Lucas, todos como en Estados Unidos, non chegan 8, farán falta 25 planetas. E é posible, sí que é posible. España vai a ter prácticamente un estancamento demográfico en ese período. E non hai que vivilo eso como un drama. Hai que xestionalo con cultura, porque é un logro social. E hai que saber redistribuir o PIB, o traballo e a riqueza, nada máis. De que maneira? Pois hai un gráfico da páxina 56 que cando o fixen, e agora alegroume volver a comprobalo desde outro punto de vista, pois sobre todo co acceso da muller á educación en eses 140 países. Hai unha relación directa entre o grado, o nivel de escolarización da muller e a fertilidade a escala mundial. Directa. E agora podría engadir que cando medimos inclusividade de xénero, é dicir, de que maneira
as mulleres participan na enseñanza primaria e na secundaria e a fertilidade, a relación é inversa e directa. Invirtan ustedes en eso, fagamos que en eses países haxa ese crecemento da escolarización e fagamos unha mellora da saúde pública, da sanidade pública. É máis barato ganar eses 20 anos de esperanza de vida neses países que ganar un ano de esperanza de vida nos nosos países. E isto require moito dos nosos recursos morais, enfrentarnos a isto. E, finalmente, a non expoliación dos seus recursos polos mercados globais. E aquí volvo a falar da experiencia de Rosendo Salvado, porque a él demandaba a multinacional vaticana que sacara proveito daquelo, e ele decía que non estaba para sacar proveito daquelo. E entón, o habitual, pois nombramos obispo. Pois eu non quero exercer do obispo. E entón presumen de que foi o primeiro obispo e non din que ele nunca quixo ser obispo, porque era unha maneira de sacalo de este problema, de esta expoliación que ele estaba vendo en Australia, feita polos ingleses. Vale, entón, pero claro, esa educación, esa saúde pública, esa non expoliación, reclama, ademais, evitar todas as secesións dos ricos. Todas as secesións dos ricos e non só as secesións fiscais. E a que me refiro aquí? E creo que dentro de 15 días temos un debate aquí en Vigo tamén sobre isto, verdad? Pois das élites globais hacia paraísos fiscais, dos estados, por exemplo, Estados Unidos en Nacións Unidas, dos estados ricos na Unión Europea, por exemplo, o Reino Unido, e das nacionalidades ricas de Escocia, Cataluña, nos seus estados. Hai que romper con ese tipo de dinámicas, porque se non rompemos con ese tipo de dinámicas non vamos a ter máis financiamento que para os pobres de cada un. O referente non pode ser unha Unión Europea con un 1% de Estado, de presuposto, frente a unha unión comercial e monetaria do hipercapitalismo, que tamén teñen analizado Xosé Carlos e Antón nos seus libros. Cando hai tantos lobistas en Bruselas como número de funcionarios. O meu resumen final, e vou xa entón rematando, é que o libro non razona sobre un modelo nacional de crecemento máis compatible co benestar ou co desenvolvemento, cousa que eu teño escrito públicamente que fai moi ben Antón, que ten feito antes con Xosé Carlos en outros libros, de como facer unha mellor relación entre o crecemento e o benestar e a inclusividade, senón que eu razono sobre un estado ou sobre un modelo estacionario global da poboación e da produción que sexa sostible e inclusivo. As dúas vías son fáciles de nombrar, pero son ben complicadas de abrirlle camiño, tal como temos o mundo de pouco armado, verdad? Control de natalidade, da maneira que dixen hai un momento, con esas ferramentas, e un axuste a un nivel de producción medio sensato, que eu identifico co nivel dos países menos ricos da Unión Europea. E teñeno feito xa outros analistas do MIT, xa nos anos 70. Portugal, Grecia, ese sería o patrón de crecemento con maior benestar que podría ser generalizable e sostible ao conxunto do mundo, e non sería pouca cousa. En definitiva, e entón, para que se entenda xa ben claro que regalo o libro do obispo de Tui con moi mala intención. Trátase de incumplir o mandato divino, nin creced, nin multiplicaos. Nin creced, nin multiplicarse. Temos que chegar, e aí arroupanme xigantes do pensamento occidental, verdad? Temos que chegar a ter unha catadura moral, intelectual, unha sabiduría e unha, en fin, adquirir a condición humana
para separarnos, digamos, dos colapsos aos que conducen as forzas naturais a moitas especies e aos colapsos os que teñen producido outras culturas que non foron capaces de superar estos dilemas. E hasta aquí creo que podo facer un resumen que motive e que ordene un pouco o tremendo lío que hai aí, porque este é un libro moi breve pero moi denso. Non se pode ler deprisa. Non é difícil, pero é sencillo. Pero hai que non andar acelerado. Gracias. Un apunte solo, porque claro, non sabía isto do regalo, pero debo decir que o libro que se presenta é un bo libro, pero realmente o bo é o outro. A ver, o libro que Albino escribiu sobre Fray Rosendo Salvado, de verdad que a mí me pareceu extraordinario, de maneira que o incentivo para comprar este total. Si queres empezar por... No, que... Ben, eu acredito o que dixo sobre o libro. Eu non sou ningún experto en economía, leíno con bastante agrado. Ten razón, o capítulo terceiro é máis duro. Ahora, creo que no debate, si entendí ben a Sacho referirse a unha discrepancia comigo, non sei se entendín sobre o capítulo cuarto que busca saídas ao conflicto, pero, bueno, agora ábrese a palabra a quen así o considere. Eu lle teño unhas cuantas preguntas aquí previstas, pero adiante. Intentamos falar en alto, por mí que se levante a persona que quere falar, para que toda a xente, hai bastante xente hasta o fondo, e se poda ver quen fale, que a ver se entende mellor, si se ve a quen fala. Sí, empezas. Ou tamén, se queres achegarte aquí, o dar o micro. La pregunta es muy breve. Sí. La pregunta es breve. ¿Usted cree que con los dirigentes tan amorales y tan materialistas que tenemos podemos solucionar esto? Es decir, el mundo está gobernado por un Estado sin rostro, digamos, un gobierno sin rostro. Pero la pregunta es, ¿cómo se puede solucionar esto en la dirección que vamos? Porque cuando la India, etcétera, etcétera, empiecen a consumir como nosotros, va a ser tremendo. Vale, magnífica pregunta y probablemente pues nos interpela a todos porque mi diagnóstico y mis propuestas están ahí, pero el abrirles camino es una responsabilidad colectiva. Por otro lado, yo sí creo que hay muchas prácticas que realizamos y que son en la buena dirección, que son buenos ejemplos, y digamos la sociedad en nuestras actividades de procomún o de solidaridad cotidianas, ¿verdad? Hay mucha gente, mayor y menos mayor, que colabora con todo tipo de organizaciones no gubernamentales y con todo tipo de organizaciones que hacen de la donación o de la filantropía o del trabajo entregado a cambio de nada, pues una virtud, ¿no? Pero hay muy buenos ejemplos de empresas colectivas que surgen al margen del mercado y que se abrieron caminos. Son excepcionales, pero nos indican que es posible. Yo soy un gran defensor de Wikipedia y creo,
creo que es un ejemplo, es uno de los portales más vistos en la red global. El quinto, creo que es. Todo lo demás son multinacionales de supermillonarios cotizadas en bolsa. Y Wikipedia es fruto de un empeño de trabajo procomún y colectivo. No hay publicidad, no hay ingresos por esas otras vías. Y está ahí. Y se cargó a la edición que Microsoft iba a lanzar en Enciclopedia Encarta, que era su producto para hacer mercado y dinero y caja. Es posible, hay iniciativas, muchas desconocidas, incluso en tecnologías tan avanzadas como esas. Pero si se interpela a los agentes institucionales y a los partidos políticos que... Bueno, pues yo reitero lo que dije sobre la Unión Europea. La Unión Europea es nuestra construcción transnacional más valiosa, pero la tenemos desenfocada y mal armada, y no hay rastros de caminar hacia una conformación adecuada. Necesitamos que tenga mucho más presupuesto, necesitamos que se encargue de políticas transversales que tengan que ver con el bienestar social en el conjunto de la Unión, necesitamos que ejerza para que los paraísos fiscales y las empresas que utilizan las fronteras nacionales para hacer negocios dificultárselo. Tenemos un instrumento que puede dar mucho de sí, pero no somos capaces de que la agenda de esa institución haga lo que tendría que hacer. Y solamente agentes de esa dimensión se pueden enfrentar a poderes globales como los que nos presenta el siglo XXI. Y poderes globales que, lejos de disminuir, se están haciendo cada vez más poderosos. Entonces este es el reto, sí. Yo quería hacer una pregunta. No soy economista, no tengo nada que ver con esta disciplina, pero sí tengo que ver con otro tema. Y hablaste ahí sobre el control demográfico de la población mundial. Y es la primera vez que oigo ese factor como un factor importante dentro del sistema económico cada vez más globalizado. Yo leo en los periódicos constantemente que la recesión, el decrecimiento demográfico es un problema. Tú acabas de decir que no. Bien, yo pregunto, esto ya pasó, creo, con la Fundación Rockefeller sobre los años 60, cuando el hijo mayor de la tercera generación de los Rockefeller, el Mr. Asia, dijeron, mira, aquí tienes un dinero, que eso creo que forma parte de vuestra, tienes un dinero para esos países del sur, que se están multiplicando en progresión geométrica y no hay manera de dar dinero ahí, porque en el momento que des ese dinero, eso se sigue gastando de una manera geométrica. Entonces, se invirtió ahí un dinero para... tenemos que inventar algo para el control de la población, el control de la natalidad, para esos países. ¿Y qué ocurrió? Que se abrió la píldora, que fue la gran revolución de las mujeres en los años 60. Pero no la tomaron ellas, la tomaron en Occidente. Entonces, si vemos el problema en Occidente, donde tenemos muy clara esa política malthusiana, ¿no?, de control de la población, etc., está muy bien. Pero esa política, con un choque cultural, religioso, de civilizaciones con el resto, no vale. Con lo cual, yo creo que hay que diseccionar el problema. A lo mejor, el problema demográfico como factor económico en los países occidentales se debe tratar de una manera, y a lo mejor en los países con una religión, digo, yo estoy ahora mismo desarrollando, yo no soy economista, pero no creo que los problemas sean similares ni parecidos. En Occidente como en los países del sur que le llamas. Bien, yo creo lo que hasta donde pude comprobar, y así lo reiteré, es que hay una virtuosa asociación entre el grado en que las mujeres acceden a la educación en los países pobres del mundo y la reducción de la fertilidad. Una relación de estas que cuando uno la ve en una gráfica, y está por ahí el gráfico para poder verlo,
dice, caramba, esto tiene que tener truco, porque la relación es con una tendencia impresionante. Entonces, lo que quiero decir es que no es nada fácil introducir elementos educativos en determinadas culturas, probablemente. No es nada fácil cambiar registros culturales que tienen que ver con otras culturas, pero yo tengo cierta edad y en mi mundo de infancia, en Galicia, era un mundo con una natalidad muy elevada, con las mujeres teniendo muchos hijos, etcétera, etcétera, y todo eso cambió en 40 años, no quedó nada, nada. Y lo único, por lo tanto, que se trataría es de dar la posibilidad de que otros muchos se puedan acercar a esa transición. Pero para eso no hace falta llegar, más bien sería contraproducente, al nivel de riqueza, de PIB, de consumismo, etcétera, de los Estados Unidos. Para eso nos llega con el nivel al que llegamos aquí, probablemente ya hace 20 años. Desde hace 20 años ya. Y hombre, dicho esto, lo que es fundamental en los países del norte, y eso nos lleva a problemas económicos de mucha envergadura, es a que no veamos en el estancamiento demográfico, porque hay muchos discursos y muchos relatos que venden que tenemos un problema grave con el estancamiento demográfico aquí. Esto sí que es tóxico, esta es la nueva batalla que vamos a tener que dar aquí para eso. En Alemania la están dando a su manera. Están dándola a su manera y ahí no necesariamente los más progresistas lo están ejerciendo adecuadamente. La incorporación de refugiados para la sociedad alemana, de inmigrantes, etcétera, es una manera adecuada de, ante un declive demográfico autóctono, ser capaces de mantener una máquina económica, y este es otro lío, que tiene un dinamismo absolutamente disparatado, porque la economía alemana es la economía, una de las economías que a nivel mundial goza de mayor capacidad de crecer sin límite en estos momentos, por lo que se ve, por sus mercados exteriores. Vale, entonces, si uno no suprime la base productiva de esa máquina económica, Alemania, la solución no es tener necesariamente más hijos en Alemania, ¿qué va? Es incorporar población que hay por el mundo adelante, muchísima población, deseando tener unas oportunidades de tener un trabajo digno, si es que hablamos de eso, claro. Bueno, no sé si contesto o no, pero no es fácil desmontar el problema, ¿no? Yo creo que hay dos claves diferentes. Sí. Desde luego, lo que no podemos, y lo saben en China, y actuaron acertada y equivocadamente al mismo tiempo, lo que no podemos es duplicar a 8.000 millones la población en esos países. Eso es un disparate, porque además eso es una carnicería humana. Y todos los defensores de la natalidad sin límites y del no control pueden declararse piadosos, pero son claramente... Yo estoy de acuerdo con lo que está diciendo. Lo único que digo es que... ¿Qué hay dificultades? ¿Qué hay dificultades? Sí, sin duda. Mira, vamos a ver, alguien toma la palabra ahí, puede pedir esa palabra o qué, porque bueno... No sé, no te vemos. Toma. No me hace falta a mí. Voy a intentar que no se haga falta. Es una cuestión de prepotencia. No, es que no sé, perdón, no sé qué... No, así de claro, porque pasa muchas veces en propios así, que bueno, los parvos quedamos sempre para atrás. Perdone... Hai tempo. Creo que temos tempo. Vale. Eu son un traballador jubilado, que esa é toda a historia profesional da miña vida. A duras penas pasei pola EGB, que daquela era outra cousa. En todo caso, quero dicir unha cousa, agradecerlle a usted que haya sido capaz
porque son contados os intelectuales en este país que se atreven a facer traballos de ensaio que describan dunha maneira tan descarnada os grandes problemas que están agobiando a sociedade. E quero agradecerlle especialmente iso. E dicirlle aos resto dos intelectuales, que son unha inmensa maioría, se non lle entran os colores na cara despois de ler o seu libro, por exemplo, e particularmente aquí en Galicia, que están máis calados, aquí non hai ningún problema, non se lle ve por ningún lado. E son todos tremendamente progresistas, por lo menos presumen diso, non? Non quero botar broncas a nadie, pero son realidades moi evidentes que claman ao ceo. Intelectuales que falen, por exemplo, dos desahucios que hai da xente que está tirada na rúa, de 2 millóns de conciudadanos do Estado español que teñen que ir todos os días a un comedor social. Iso por decir algo, e un montón de cousas máis. Pois están calados, non se lle ve un manifesto, non se lle ve unha concentración, pero escriben cantidad, sobre, vaya poesía, cositas de bajo tono, non vai a ser, non molestemos al sistema, etc. Bueno, perdón este rollo meu, que pensa dentro deste sistema que se chama capitalismo, eu chamo así, se cree que temos unha cousa moi difícil, non? Xo dixo usted. É que queda que a sociedade civil se movilice, se organice e se plantee sacudir a estes elementos que temos gobernando aquí, incluso no resto do mundo, porque a desgracia mundial non é só de aquí. Perdón. Eu creo que hai unha minoría de intelectuais e tamén de economistas que estamos preocupados por cuestións como as que usted nombrou. Cando eu citaba o libro de Antón, El final del desconcierto, e os libros últimos con Xosé Carlos, sobre a nova piel del capitalismo, cando eles falan de que estamos en sociedades que medra o PIB, pero que o benestar social, lonxe de mellorar, está empeorando, están recolléndose realidades que logo teñen eses retratos que vostede pon, como a xente que ten dificultades para ter unha vivenda ou que é expulsada dunha vivenda por un sistema financiero que ten controlado en boa medida a axenda política do país, ou os problemas para a sobrevivencia e a alimentación de poboación que está pasando graves dificultades para manter unhos mínimos de alimentación. Entón, cando medimos desenvolvemento social, estamos medindo eso. E cando o propio indicador do Foro Económico Mundial, o Foro de Davos, esta xente de superricos que se reúnen aí nunha estación de esquí onde nadie pode... Bueno, pois, unha publicación dese foro recolle que ese indicador está empeorando para España, o cual é algo que observamos os que vemos como está a realidade. Pero, son cuestións obxectivas, as que hai que facerlle frente. Eu, volvendo ao meu argumento, o que digo é que o problema que temos nesta parte do mundo non é un problema, volvendo á definición de economía, de escasez de vivendas. Nós podemos facer as vivendas que nos faga, que queiramos de tacón en 3 anos. Temos capacidade productiva para facer todas as vivendas que sean. O problema é como se xestiona eso e, finalmente, acaba sendo unha burbulla inmobiliaria e acaba arrastrando, en fin, todo o que pasou aquí. Pero a capacidade técnica, productiva, humana, para que todo o mundo teña unha vivenda digna, está ao noso alcance. E está ao noso alcance a escala mundial. É dicir, hai xa libros dos anos 70, Pequeño es hermoso e outros libros, donde xa se barallaban tecnoloxías accesibles para países menos desenvolvidos para facer vivendas dignas por con moi escasos recursos. Que llevou decir da alimentación? Que llevou decir da alimentación cuando recientemente estos días acaban de decirnos que con o noso ben van a reducir o contido de azúcares, etcétera, en determinados panoplia de alimentos porque nos están envenenando con tanta sobrealimentación. E ao mesmo tempo
estáse tirando comida dos supermercados, estáse... En fin. Pero temos que aprender a xestionar a abundancia. Non chegamos aínda a ser capaces de facelo. Parece mentira, pero estamos aí. Estaba... Hola, boa noite. Escoitei atentamente a exposición do autor e achei que todo o que dixo nesta introducción xeral concorda cos principios do que se ven chamando o decrecementismo, a revisión que sobre o postulado do crecemento sostible do Clube de Roma se fai dende a Francia fundamentalmente nos anos 80, é dicir, o basear o crecemento económico nun consumo enerxético crecente, nun entorno de recursos, nun medio de recursos limitados como é o planeta, que eso fai parte da ecoloxía, é dicir, o fluxo de enerxía é unha componente estudiada pola ecoloxía, e que ese tipo de crecemento económico, por tanto, contradía absolutamente os principios universais da termodinámica. Quería preguntar, é dicir, a solidaridade norte-sur, xa digo, nesta exposición, a forza xeral, achei iso, que todo o que vostede introduciu concorda con postulados decrecentistas. Entón, pero non escoitei, non embargante, non escoitei a verba de crecemento. Quería preguntar se isto foi un despiste, un tabú, se o libro nunha análise máis pormenorizada contén matices ao decrecentismo, ou se a súa obra considera que entra dentro do paradigma decrecentista. Gracias. Sí, a ver se dou con unha... Aquí, como teño aquí estaba pasando nese momento sobre esa página, mientras tío buscas, la máxima prioridad no puede seguir siendo crecer. Llegados a los comienzos del siglo XXI, no debiera tomarse por insensato el atreverse a decir a las claras que no hay que crecer. Eu creo que aquí, ¿no? Puedo decir máis alto, pero non máis claro. Sí, digamos que no, digamos que no resumen eu non chego a utilizar no que acabo de contar aquí, non utilizo ese asunto, non? Pero hai referencias, estou vendo aquí unha textual, por exemplo, o libro ten moitas referencias textuais, algunhas dende logo claves en ese informe do Club de Roma que tuvo no seu momento unha enorme repercusión, abriu unha enorme polémica do lado capitalista e do lado comunista daquela. Foi acusado de todo por todos os frentes, pero eu reivindico ese análisis como un análisis visionario oportuno, moi prudente, e a súa actualización recente nunha segunda edición aparece tamén no libro. E máis alá de eso, hai, por exemplo, unha cita, digo, el decrecimiento, non digo eu, estou citando a un autor, es algo totalmente distinto, non es un crecimiento negativo, es crecer en humanidad, se cambia cantidad por calidad, esto sí falei aquí, ¿verdad? Esto no tiene absolutamente nada que ver con un proceso regresivo o ni siquiera estacionario. Cultural. Sí, sí. Básicamente cultural. Sí, dito eso, o que sí debo reconocer ante unha reflexión desa naturaleza é que eu pretendín anclar a argumentación o máis referenciada posible de pensadores estándar e conocidos por calquer persona culta, ou que debería conocer calquera persona culta no mundo. Digamos que non sempre, porque Ridoux, que é un dos que estou a cita textual, un autor francés que está enclavado nunha corrente xa específica, pero intentei escapar ao máximo de determinados guetos ou parroquias que puderan pechar a transversalidade
da miña reflexión. Non quería que quedar encasillado en algo, senón abrir que de isto se teñen ocupado xentes con moi diversas posicións económicas, ideolóxicas e culturais, e que parece conformarse unha especie de consenso intelectual global moi valioso, na miña opinión, que eu intentei registrar aquí. Polo tanto, bótanse en falta algunhas referencias que podían estar, pero a veces é premeditado, digamos, por buscar esa outra transversalidade. Non sei se me expliquei. Sí, o prepotón será entón sí concorda con el que sí. Ben que non utilizou sí. os conceptos do presentismo por lo que vende dicir, sí. non? Pero todo será non sí, se equivoco por decir que... Sí, sí, no, en absoluto. No, en absoluto. E máis, eu cada vez estou comprobando, e tentei decilo varias veces, cada vez estou comprobando con maior claridade que hai países, existen países xa, con PIB por habitante máis reducidos que o noso e que teñen indicadores de benestar e desenvolvemento social que non teñen que envidiarnos demasiado, pero sobre todo que entre países menos ricos hai enormes diferencias en términos de crecemento e, sin embargo, en términos de benestar e de desenvolvemento social, poden ser máis virtuosos os moito menos ricos que os outros. Polo tanto, hai que explorar e hai que abrir esas referencias virtuosas para facelas, para clonalas, para reproducilas, para amplialas. Da mesma maneira que digo que non debemos chegar a igualar o PIB per cápita dos Estados Unidos en absoluto. Esa non debe ser unha meta da economía española. Temos que ser capaces de mellorar o noso desenvolvemento e benestar social sin ter por que medrar necesariamente moito o PIB. Curiosamente, cando se fan índices de desenvolvemento, farei unha pregunta moi sincera que se ven facendo decote nos últimos 15 ou 20 anos, que é sinceramente preguntarlle a xente dun país: é vostede feliz? E atopas que a xente resposta que é feliz non ten absolutamente nada que ver con o desenvolvemento do seu país. Bueno, aí abrimos un tema complicado. Aí abrimos un tema complicado. Nos preferimos, eu prefiro, e cando falo en plural falo con outros colaboradores, preferímonos seguir movendo con indicadores obxectivos que se podan cuantificar e medir en fontes estadísticas globais contrastadas, fundamentalmente os informes de Nacións Unidas. E anclar aí os argumentos. Pero de todas maneiras das este dato que vai no fío do que estás dicindo, que tamén o acabo de ver agora mesmo, non? Dices que un dato que chama extraordinariamente a atención, no caso de Xapón, donde, fíxense ben, entre 1958 e 1991 o PIB real per cápita se multiplicou por 6, sin anotarse cambio algún na satisfacción vital declarada. Un dato moi chocante. Por 6 a 0. Este é un dato que está no libro, vamos, que nunca oíra. Non creo felicidade. Está cheo o libro de datos desa característica, verdad que é moi ilustrativo. Dous outras preguntas para rematar, que se adeja e que empezar. Hola, boa noite, grazas pola exposición. Unha pregunta, é o seguinte: é posible que esa proposta de non crecer e redistribuir a escaseza podese desenvolver no marco dun sistema capitalista que ten como elemento clave o crecemento continuado e permanente? E por outra parte, na historia os modelos das civilizacións e os modelos económicos non foron capaces nunca de frear, sempre remataron estrelándose e con un final turbulento e sangrento basicamente, non? Bueno, a miña posición aí está recollida fundamentalmente no último capítulo, nese que pois a Xosé Carlos lle sabe a menos e a Magis lle sabe a máis, non? Eu aí enfrento
unha cousa a que vamos de maneira imparable, que é o que eu chamo sociedade de mercado, cando o mercado ocupa todas as áreas da vida imaginables, e estamos vendo que eso é así, é dicir, que cada vez hai que utilizar monedas para máis cousas, e cada vez se poden comprar máis cousas que antes era inimaginable que se puderan comprar, agora todo. Bueno, mesmo a sanidade, e mesmo na educación, e mesmo no tempo libre, e mesmo en todo. En todo se necesita, todo pode acabar sendo mercantilizado, verdad? E con as novas tecnoloxías, pois podemos acabar mercantilizando absolutamente todo. E entón, frente a eso, eu argumento que é necesario manter un espacio para o que eu vos chamo, pois eso, en vez de unha economía, en vez de unha sociedade de mercado, que exista unha economía de mercado, pero non unha sociedade de mercado, e que exista unha sociedade decente. E iso que quere decir? Bueno, iso quere decir que temos que salvaguardar esferas dos servicios e das actividades que estén excluídas do mercado. Porque consideramos, como sociedade, que a súa xestión fora do mercado é unha xestión que garantiza unha equidade e unha provisión e unha calidade millor que se o fai o mercado. E entón, bueno, eso nos leva a pelexas e a loitas como as que está habendo continuamente hubo aquí en esta cidade e en toda España, por exemplo, de defensa da sanidade pública, por exemplo. E tamén todo o que teña que ver ca oferta tamén educativa, non? E iso tamén nos leva en como garantir sistemas de pensións en países como España, que estamos creando cada vez máis riqueza, cada vez con menos traballadores, e, por lo tanto, que non hai ninguna razón pola que debamos supoñer que os pensionistas teñan que ter dificultades nun país que xenera cada vez con menos traballo máis riqueza. Habrá que falar de como se redistribuye eso, pero en absoluto. Pero engado un último vector. Non só o sector público debe ter áreas de protección e excluídas en boa medida do mercado. Temos que abrirlle espacio a actividades crecentes do que chamaríamos economía do procomún, economía colaborativa, economías, digamos, da solidaridade. Ollo, non eses sucedáneos que están empezando a aparecer agora como economías colaborativas que acaban sendo vampirizados por xestores das tecnoloxías da información e da comunicación para darlle a volta ao asunto. Non. Sigo poñendo como exemplo referente, cando se fale desto, Wikipedia. De momento, hasta que non me demostren que eso é un bluff. Temos que, polo tanto, abrirlle espacio a actividades e a prácticas que facemos no entorno familiar e das amistades en España todos os días. Todos os días. E que facemos, e que sabíamos facer nos espacios e no mundo rural, hasta non hai pouco, con moita facilidade, moita cultura. Claro, pois temos que intentar recuperar espacios de ese tipo. Espacios que nin o mercado, nin o Estado son os que teñen que ser determinantes. E aí hai moito e bo que facer. E polo lado do mercado, capitalismo sí, non. Non, o capitalismo o que hai é que, e aquí remítome aos que saben moito máis, o que hai é que xestionar cual é o tamaño que poden ter determinados poderes económicos no mundo, que puntos de monopolización e de dimensión son compatibles coa competencia e co benestar colectivo, e cando non é así, hai que actuar para regularlos. E se en estos momentos, eu leí en expertos que saben moito máis que eu de isto, se en estos momentos houbera que facer pública, estatal, Google, non pasaría nada. E que dice Google, pois dice calquer outro destos grandes consorcios tan poderosos a nivel de economía global. Repito, hai persoas que propoñen que isto empeza a ser algo que poda ser necesario, non? Ben, bueno, eu remato, se me permitides, con unha última observación.
eu a verdad que conecto co último capítulo, que non é que a mí me parezca que responde plenamente as cuestións que plantexan no libro Albino, pero por lo menos atrévese a vislumbrarlo. Outra cosa é a posibilidade de realizarlo. E é unha resposta transnacional, global, a un poder global e cada vez máis crecente. Non sou moi optimista, pero creo que hai que intentarlo. Moitas gracias a todos e a todas e hasta a próxima.